O meu nome é Jackie, son de Camariñas e son palilleira desde os 4 anos. Mira, en este momento vamos a pasar os pares, están poñendo pique porque vão a facer o que é o viril. Isto sería un pañuelo, acabo de dar volta e ahora están na esquina. O principal de palillar é que sempre vamos xogar con 4 palillos e o que estamos seguindo é o dibujo do cartón. Dependendo do dibujo do cartón, máis difícil ou menos difícil. Mira, a cámara lenta, vamos lle dar 2 voltas, mira, 1, 2. Os do medio crúzanse, os do lado crúzanse e os do medio crúzanse outra vez. Isto é pasar os pares. E casi sempre pasamos os pares e poñemos pique. E volvemos a facer o mismo. 2 voltas, os do medio, os do lado e os dois. E agora vamos facer o que é este dibujo, o viril. Que ven sendo o mismo, pero fago con máis rapidez porque supuestamente teria que estar facendo a miña tarea. Toda camariñana ten que saber palillar, polo menos as da miña generación. Agora os nenos tamén palillan. Antes ibas á escola e cando viñas, pois facías a túa tarea palillando. Que é o que pasa? Eu sigo facendo. Eu todos os días 2-3 horas no día palillo, porque faime falta. É unha necesidade, como que tamén me desestresa, pero tamén me gusta moito, Mira, dígovos unha cousa e non lle dixades a nadie. Camariñas é o sonido dos palillos, o vento e ao mesmo tempo as olas do mar. Non hai máis que dicir.